Ola xente, que tal, como estamos? Benvidos a un novo programa de O Radar, benvidos ao programa, como digo sempre, número, xa o vedes no título, porque sabes como vai isto, a veces son número un, o número outro, da igual, o importante de hoxe, como sempre, son os nosos convidados, hoxe con dos tres membros que fondan, mi má, eso que estuve bebendo café e sigo dormido e son as 5 da tarde, pero hoxe foi un día moi longo e estou eu agilipollado. Espero que os meus invitados estén un pouco máis activos para ver como vai a cousa, pero bueno, o importante, hoxe temos, facía tempo, iba a decir, 2 semanas tamén, ahora xusto antes de empezar a gravar, 2 semanas que non tiñamos representación de muros por aquí, que son uns habituales que sempre, cada pouco tempo teñamos algo de muros aquí na Canle. Veñen de sacar un disco moi divertido, un disco moi cañero. Eles son Conducción Colérica, os ides ver en pantalla. Que tal, como estamos? Moi boas, rapaces. Boas, que tal? Boas, chavales. Espero que esteades vos un pouco máis activos que a min. Bueno, Porque estou un pouco gilipollado, como Bueno, xa vichedes. non aí, pasa nada. A mí faltábame unha siesta, pero bueno. Tranquilo, te podes quedar dormido, no medio da conversa, non pasa nada. Sempre pode quedar Bueno, incluso divertido. Pode quedar como, mira, quedas dormido, nos facemos virales, perfecto. o que surja. Bueno, que non vos presentei, que digo eu, Conducción Colérica, vos tedes un nome, cada un de vos, sí, Cuber na dereita, callo, Callón, Callón ou Callón, Callón, callo. Callón, vale. Na esquerda, que tal? Que, joder, digo Conducción Colérica, sois Conducción Colérica, pero tedes os vosos nomes, tamén hai que dicilo. Sí, sí, a verdad que temos os nomes, pero bueno, todos con K, sabes? Cuber, callo, conducción colérica, O sea, que aquí... mira, non quería preguntar polo nome do grupo porque son preguntas que odio, pero entón o da K ten que ver un pouco por os vosos nomes. No, no, a verdad que xurdeu así sin, vamos, de Foi casualidade. casualidade. Sí, o nome do grupo sí que ten máis historia. Mira, Bueno, a ver, non quero preguntar, pero se ten historia, Bueno, adiante. a ver, historia. Un amigo que que fixe un par de veces o curso para recuperar os puntos do carné. Na segunda vez preguntaron cantos eran repetidores e E a estaba él. maioría levantaron a man, entonces dixeron, pois tendes todos condusión colérica. Dixo, pois é un bo nombre pa un grupo de punk. A ver, o nome engancha, o nome chamativo. A ver, as cousas como son, é un nome que o escoitas e te quedas con el. Sí, a ver. E, De aí, é que o dos nomes, joder, sempre é unha cousa que non pregunto por os nomes, pero sempre fago esta reflexión que un pouco a jodienda, non? Porque parece que compoñer é complicado moitas veces, escribir letras, gravar, tocar, é difícil, pero a veces o do nome tamén é complicado porque ao final é como se vos vai a coñecer, non? É esa primeira impresión que vai ter sempre a xente dunha banda ou dun artista. O nome, despois xa escoitará o que fai, pero primeiro vai ser, hostia, o nome. A veces como non te chamo nome, igual xa non nin te animas a escoitar. sí, a verdad que pasa que os nomes é un pouco é o que dis ti, é moi primeiro fas os temas tal e despois como nos chamamos, cando xa Mm. aí é cando empezan a xurdir pois historias, nomes e ao final o máis divertido, o que máis pensas que che vai a enganchar, pois é o que queda. Se non me equivoco, porque estiven aí bichando un pouco na vosa bio, non? Un pouco as cousiñas. Claro, vos sodes unha banda de reciente creación porque levades nada e menos 2 aniños Sí. como Conducción Colérica, pero xa tedes a vosa experiencia, xa tedes os vosos pinitos na música, non é que chegachedes ahora mismo, non? Xa tedes algunha cousiña por aí. Sí, bueno, gravada eu en particular non, Cuber xa ten máis aí. Pero sí, a ver, tiñamos outros proxectos en Muros que ao final, pois, por unhas cousas ou outras quedaron aí en stand-by e ao final, pois, volves a tomar, a ensaiar e sempre che pica o gusanillo de, pois, xa que fago, pois, polo menos enseñalo ou non sei, que pensa Cuber. É o que dis ti. Home, eu como Callona tamén, cada un fixo os seus pinitos.
máis ou menos. Home, eu, como a anterior banda, que era John Happy Driver, pois sí, ainda gravamos 3 LPs, todo moi caseiro, todo na casa, non fomos a ningún lado, nun cuberto ali, había avestruces fora, jaliñas, xa che dixo. Pero bueno, o que conseguimos con Condución Colérica en tan pouco tempo, sabes, foi abismal, tío. Foi algo que con John Happy Driver, sí, gravei, fixemos un videoclip e tal, pero o boom de tocar tanto, de movernos, de que ao final, bueno, a xente gustaralle máis ou menos, pero sí que nos movemos bastante, sí que nos chamaron bastante para tocar con xente, foi unha explosión, tío, foi unha explosión de isto de non esperar tanto, sabes? Que eu contaba con o mellor dar 7, 8 concertos no ano e demos 20 no 2024 ou máis, callo, xa non sei, xa perdín a conta. Aí, xa perdí tamén, pero sei que sí, 20 fijos. Por aí hai que mirar ahora nas fotos É que, das joder, redes. dice pronto, non? Porque, claro, dicimos que un pouco os comezos foron no 23, non? Un pouco cando empezaches Sí, a conformar a banda, o disco saliu agora, pero sí que é certo que, joder, máis de 20 concertos no primeiro ano como tal da banda, no momento no que estamos, e aquí en Galicia, con tantos grupos, con tantos artistas como hai, joder, lóxicamente non. Igual ricos non sodes despois destes 20 concertos, pero sí que se pode considerar un pouco éxito, non? O feito de, como dices, tocar, joder, 20 concertos, pode xente dirá, que poucos son, carallo, quen lle dirá a moitas buah, bandas con máis percorrido que vos poder tocar sí, 25 veces ou 30 veces nun ano. é que é o que distí, nos non esperábamos tampouco, foi así de repente empezar a tocar e, bueno, pois claro, os festivais, xa sabemos como está a industria musical en Galicia cos grandes festivales, entonces, pois, inda que non sean grandes festivais ou así, para nós son sitios que ao mellor nos ten, é un éxito para nós tocar tanto. Todo o que fixemos hasta ahora pois nin eu cos Desterrados antes, nin Cover con John Happy Driver, pois nin Fran cos Desterrados tampouco, pois era como algo que non esperábamos, pero mola, é o que distí, parecen poucos, pero en 12 meses pois é casi a 2 concertos por mes ou, sabes? E tendo en conta o complicado que un tema lóxicamente recurrente en todos os convidados que levan pasando por aquí nestes 4 anos, nestas 4 tempadas que levo facendo isto, porque todos de xente que o tedes complicadiño para tocar, porque tedes os vosos traballos, tedes as vosas vidas, co cal xa poder compaginar para 20, 20 e pico concertos, xa tamén podemos dicir que outro éxito, non? Porque moitas veces o gran handicap das bandas non é tanto os cartos, que tamén non para gravar ou para tal, senón o feito de que hai vidas, hai traballos, e despois está o que é a música. Aí, mira, aí acabas de dicilo perfectamente. Non era como nas nosas anteriores etapas, que tiñas tempo a jodelo. O mellor traballabas pouco ou nin traballabas, pero claro, ensaiabas, imagínate, 3 veces por semana a veces. E agora é o que diste, co rollo do choio, eu, por exemplo, tamén teño unha filla, que xa é un hándicap tamén maior. Que xa tamén é outro chollo de carallo. É outro choio de carallo, non? Entón, claro, compaginar, ensaiar, todo é difícil, porque mira, xa Fran, que é o noso batera, que non pode estar aquí, claro, ten que estar traballando, ten que levantar o país e tablóns, e o pobre leva hostias na cabeza. Pero, ao fin e ao cabo, pois eso, o viernes, que solemos quedar para ensaiar, dámoslle caña, e despois, por libre, por nós, pois sempre vai surxindo temas, que llevamos dando forma despois ali no local, ou que sexa, e sí que é meritorio que dis ti, porque ahora traballando e tal, eu, mira, por suerte traballo de lunes a sábado, ao viernes, algún sábado, e os viernes pois solemos estar disponibles, a non ser que teña algún compromiso que sexa, non? Pero sí que é difícil, non é o tempo que tiñamos antes de poder, claro, estamos aburridos despois da playa, veña, vamos a tocar, eu que sei, pero sí que fixemos moito en pouco tempo, e sinceramente eu estou moi orgulloso, e incluso para min que, bueno, tanta saturación o traballo tal, para min ir ao ensaio é un desfogue, sabes? É o rollo, hostia, tomaste as túas 4 birras, tocar, relájaste, desconectas un pouco do mundo,
e meteste no mundo musical que xa sabemos o que hai, que se che mola este rollo, que é o rollo de ir tocar, conocer xente, expoñer a túa música, pois é bonitísimo, sabes? Falando así en plan pijerío. Precioso. Plan pijerío, pero é verdad, non? Porque os que non tocamos, os que non temos esa capacidade de tocar, ainda que sexa mal, que eu xa, nin tocar mal, o sea, o meu xa é algo completamente denunciable, pero vou a concertos, mólame moito, e oxalá poder ir a moitos máis dos que vou, que xa vou uns cuantos, pero, joder, a música sí que ten ese efecto, non? Poñéndonos aí un poquinho así Mr. Wonderful, pero, joder, cando entras nun concerto, empezas a ver unha banda, e sobre todo se é a tua banda favorita, e vos no escenario, ese momento que dura unha actuación, joder, a mí teme pasado, non? Estás jodidísimo, chegas ao concerto, disfrutas, acaba o concerto e ti, mierda, se eu fai 10 minutos estaba felicísimo, que estaba cantando, estaba facendo pogos, estaba aí dando caña, e agora volvo a estar na merda, pero, joder, sí que ten ese efecto de liberación, de desconexión e de sentirte ben. Sí, sí, eso pasa nos conciertos en directo e nos ensaios, por exemplo, o que dixíamos antes. Chegas ali o viernes e desconectas todo e apartas o móvil para un lado e aí solo pensas na música ou en ese que centraste neso, non? Como foron Eh, Sí, perdón. no, Como foron os vosos comezos? Porque falamos agora, non, que tiñades outras cousiñas antes, outros proxectos que fuchedes facendo, outras cousiñas, pero como foi ese momento no que decides, veña, conducción colérica, imos a xuntarnos, imos a empezar a darlle forma a isto? Que foi o que vos fixo volver a engancharvos con isto? Eso foi, pois mira, eu botei uns anos vivindo fora da Galiza e cando volvín, pois bueno, pois estaban os proxectos parados, pero sempre pois seguimos, pois quedabas cos que podían, por exemplo, eu quedaba con Fran, con outros colegas tamén para tocar e así na Sala Nasmo os viernes. Pois indo a conciertos así, un día eu e Fran que estábamos ali vendo un bolo e dixemos vamos montar algo os dous, pois estes temas que tocamos cando estamos así, pois vamos a... empezou así, empezamos a ir os viernes a tomalo máis en serio, a darlle forma un pouco a eses temas, unha versión de aquí de un colega, outra versión de tal, nada, fixemos 8 ou 9 temas, empezamos así a tocar, e despois, pois, máis pa diante, eso foi a primeiros do 23, de 2023, e polo verán ou así, pois Cuber que tamén estaba parado, empezamos a coincidir así e tal, pois vente a tocar, venga para ali e tal, e foi xurdindo, Pero, non Cuber. Pejamos ben, tío, non sei por qué. Xa nos conocíamos de antes de tocar xuntos e tal, non? Pero hubo química aí, tío, hubo química aí, sabes? Explosión nuclear, tío, xa che dixo, non sei, tío, eu que che digo, volvín 10 anos atrás e rejuvenecín en todos os aspectos, sabes? Volvíme máis macarra outra vez. Teño que dicir que ao principio, claro, eu e Fran xa tocáramos algúns bolos como dúo, cando veu Cuber, claro, queríamos aínda seguir co rollo do dúo porque dixamos, así xa non hai que facer grupo de WhatsApp nin nada, xa. Entón, ao principio éramos dous grupos, un eu e Fran e un eu, Fran e Cuber. Pero despois vimos que era mellor todo xunto. Había máis temas. Un baixo sempre Sí. suma, verdad? Sempre, Bueno, claro. de feito, batería e baixo son como normalmente os máis olvidados das bandas, non? Sí, tío. E realmente, isto, sempre que teño oportunidade, o digo, eu era unha persona que non me costa recoñecer que non lle daba valor aos baixos e aos bateras. E agora non é porque teñamos un baixo, pero sí que, joder, daste conta, unha vez que empezas a entender máis, empezas a escoitar, a pararte nos temas, joder, ti ves un tema no que, por exemplo, a batería está mal grabada, e diste, ou incluso nos directos, que ves que a batería, eu fai tempo vin unha banda, nunha sala aquí na Coruña, que me tiña moi boa pinta, e cando vin foi como o batería non estaba, non sei se tiña mala noite ou que era, e non estaba no punto guai, e ti decías que, joder, sonaba moi guai a voz do cantante, sonaba moi guai a guitarra, sonaba moi guai o baixo, pero a batera non estaba no punto, e era como,
joder, e daste conta nese momento e diste, hostia, que non valoramos e un baixo e unha batera son gran parte dun grupo. É o que máis se oi a batera, entonces aí se falla o guitarra ainda pode escaquear un pouco que lle baixo o volumen ou tal, pero a batera se falla Ti, Non, é máis o baixo aínda que falle tampouco se escoita, o sea, que máis dá? É como dis ti, ninguén atende o baixo, sabes? Eu, por exemplo, sabes, eu cos que estaba tocando antes, pois claro, eu sempre fui un baixista, non cantante, despois, sí, puseme a cantar, a fase porque era o único que cantaba dos meus colegas de antes, non? E puseme a facer temas e acostumbreime, polo menos, pois mira, xa dicir que eres baixista cantante, das un plus aí a... bueno, polo menos cantas, chaval, faz algo. Pero guai, xa te digo. no, pero sí que é verdad que, joder, hai moitos memes e moitas coñas cos baixistas de que o que dicías ahora, non se lles escoita, pero se hai un baixista, sempre hai outro rollo, eso sí que é verdad. Eu vou dicir unha cousa, eu cando escoitei, claro, cando escoitei a condución colérica por primeira vez, que aínda non estábamos xuntos, eu vinos tocar e moloume, tío, pero dixen, falle falta un baixo aí, tío, falle falta un plus de potencia, que aínda que eu que son baixista noto, tío. Se che gusta a música, nótalo, claro, non sabías como É como que dis ti, mira, eu que dis... Tirou a ficha, dixo, claro, eu vou soltala, se coincide que me fichan a min, guai, se fichan a outro, bueno, pero eu dixei aí o... claro. Pero bueno, nós tamén pensamos, bueno, aí no baixo desenvolvese ben, entonces os punteos así deixo yo a cargo de cover. Xa fajo eu, teño que puntear eu polo guitarra, mira ti, tío. É que realmente o tema de dúas persoas solas, un guitarra cantante, unha batería solo, dúas persoas nunha formación, é moi complicado que realmente chega a funcionar dunha forma pois como pode ser Bala ou como pode ser Calavento ou grupos así que se me veñen agora que sí que vese e é moito poderío e noutras como, igual costa un pouco máis por lo que sexa, non? Porque a mellor non eres capaz de transmitir todo o que se quere. É que tes moito que encher con pouca xente. Tes que encher, porque guitarra e batería solas, se non lle metes aí un sonido a guitarra ou queda un pouco vacío. Entonces, eso é o que, por eso tamén quixemos meter a cover aí. É que, a ver, é que non meteron solo un baixista, meteron a un showman, tío. Eu son un puto showman, tío. Un cantante. Eu montome en riba do escenario, faime así a cabeza, faime clic e son outra persona. Despois baixo e xa estou tranquilo, xa, pero Pero eres dos eu que son te volves loco, entón, en riba do escenario. a veces sí, depende como me dá. Ademais, cada concerto é diferente, non repetimos como que sí, tes un medio guión, non? Como diste, tes medio guión, pero despois vou por aquí, vou por alá, salto a bailar, eu teño un inalámbrico, eso cando descubrín foi a polla, tío. A hostia, tío, foi a hostia, tío. Xa te dixo, podo desde saltar, pintarme a cara, marchar un momento ao baño, volver, ir afora, falar cos que están fora fumando, ainda lle dou unha caladiñas, eso. Pero, joder, realmente mola, non? Que dicir, eu sempre digo que se podese tocar, dicía antes, non? De vi a este grupo e a batería, pois non me... había algo que me chocaba e tal. Pero podes tocar mellor, podes tocar peor, podes ter mellores letras, podes ter peores letras, podes ser perfecto ou non, pero se ves, eu cando vexo en riba do escenario que os que están arriba o están disfrutando, que non é simplemente que están quietos aí tocando, senón que fan show, que ves que é un momento brutal para eles, é inevitable que non te contagies. O sea, podes dicir, igual este grupo a mellor non o vexo moitas veces máis ou non me convence moito, pero ese concerto o vas a disfrutar porque estás vendo que a xente disfruta. Sí, eu penso que nós somos máis un grupo de directo porque hai que compensar unhas cousas con outras. Os de punteos compensámoslo co directo. Sí, ahora que o dis, joder, a min hai pouco pasounos un detalle que estábamos tocando e había, bueno, tocaban outros grupos e tal, había unhas persoas aí sentadas e cando empezamos a tocar, pues, joder, víamos que se levantaban e despois cando acabamos dixen, joder, fixéstenos levantar da silla e tal, pues que che dixan eso xa é un éxito, Sí, como dixíamos antes, non? sí, tal cual. Ao final, conseguir que o público non este quieto,
joder, me parece xa unha mostra de que algo hai, como sempre se di, non? É como, este grupo porque triunfo, este grupo porque ten. Igual, algo hai. E no vosso caso, pois mira, conseguiches levantar a xente, xa está, oye, é Sí, un bo comezo tamén. sí, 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 sí. sí. Non, xa che digo que é o que te dicía antes, cada directo noso é explosivo, é diferente, bueno, é o que facemos tal, pero se ti ves cando veñas, que espero que veñas, estás invitado a calquera que fajamos, onde fajamos, Home, has de flipar, E vouche subir ao escenario tamén, E vou bailar contigo, así, mentre estés por aí tamén. mira, aquí a xente que me coñece sabe ben, eu o teño feito todo agora só con DJs, pero levo 2 anos subindo o meu escenario do Osa do Mar cos meus adorados Grande Oso, e ali a facer gilipollas mentre se le están pichando, e o fixen no feed de Vilalba o ano pasado, ca miña amiga M DJ que estaba ali pinchando e tamén me subín ali a moverme polo escenario que os de seguridade era como non sabemos que está pasando aquí, sabemos que está falando ca DJ que tal, pero non sabemos por que está unha persona Non sabemos se movéndose. está permitido ou non. Sí, foi un pouco, por xeto, o primeiro Osa do Mar fora graciosísimo porque eu me subir e tal e fora con MDJ tamén a primeira vez no Osa do Mar. E me dixera de subir tal, estaba o escenario empapado de auga, eu iba bastante contento, estaba moi felices en ese momento da noite, e claro, nadie da organización, os coñecía, sabían, me levaba guai con eles, pero nadie sabía que iba a subir. Claro, todo cheo de cables, eu contentísimo, todo mollado, me viron ali e se quedaron como e viñeron a sacarme, despois me dixeron volver a subir, pero primeiro saben como que está pasando aquí. O sea que eu non teño problema en subir con vos e facer o gilipollas ali que, vamos, eso está feito, Pois, Encántame, encántame. Xa che digo, xa teño un traballo para ti cando veñas ao noso concerto. Ademais digo vos unha cousa, sempre lle digo a todo o mundo, todos os que vides a miña casa, porque isto ainda que cada un este na vosa casa e eu este na miña casa, pero esta canle é como a miña casa, se vos vides a min, eu teño que ir un mínimo unha vez, sempre o digo, hai grupos que xa os vin en directo antes de que pasen por aquí, pero os que non, sempre teño o objetivo de polo menos unha vez facer o posible para veros, porque me parece como tamén un pouco de educación de vides a miña casa, pois eu vou a vervos no voso no voso sitio. No voso sitio. Mira, falabades antes, porque antes de meternos un pouco máis a falar do voso traballo, do disco, do que estás a presentar e do que tamén faremos de canto oides a presentar en directo ao longo deste ano, non me abades antes, porque claro, con vos é inevitable, o mismo que moitas veces é inevitable preguntar o nome do grupo, con vos hai varios temas que case é inevitable falar, que a Salanasmo, que muros, que estas cousas que sempre se vos di de que carallo pasa aí, que pasa, lóxicamente, está Salanasmo, hai moitos grupos e todos vedes a xente tocar e hai como ese contagio, non? Pero que guai, realmente, a escena que tedes aí en muros, a cantidad de grupiños que hai, moitos que non coñecemos, que seguramente só van a ensayar e demais, pero como mola eso, non? sí, eu penso que aí a Salanasmo é o que dou o punto de inflexión para todo, porque antes os que pois somos os chavales que empezan agora xa teñen a Salanasmo, pero os que antes de ter a Salanasmo pois nós estábamos, tiñas que ou pedir un jalpón de algún amigo ou algunha casa abandonada ou na mesma casa dos teus pais ou, sabes, era un pouco o ter un sitio onde poder ensaiar que sone ben, porque ao final nos jalpóns xa sabemos o que hai, Sí. sona como sona. Entonces, un sitio que sone ben, un sitio que tal, sempre che anima máis, ou sempre ves a uns que van, é unha rutina, é un desfogue, non? E máis que ten un pequeno estudio de gravación, que podes gravar tamén, eso sempre é unha axuda E, que non había antes. e ademais que sodes, que ao final vai habendo grupos que sodes moi dispares entre vos, que dicir, salieron, por exemplo, últimamente Capital Boscov, de Rapans, que nada teñen que ver entre eles, están de Barallos por aí tamén agora, esa sangre nova que están saindo agora, que tamén viñeron por aquí, estades vos, por suposto, Terbutalina, que van parar agora un tempiño, e te podes saber, sí, pode haber similitudes entre os grupos, pero tamén hai moita diferencia, que non é que sexa sale este grupo e é copia de, e é copia de, e é copia de, senón que hai identidade, que eso me parece tamén máis complicado de que exista, non? Sí, eu penso que pode ser porque ao final contáxense as ganas de facer algo ou de facer música,
pero ao final cada un vai tirar polo que el escoita ou que a el lle gusta. Non sei, ao final, ou hai grupos que ao mellor empezan máis cañeros e despois van, pois porque se contaxiaron ca enerxía de outros que veron e ao final pues, van cambiando para o seu estilo. Non sei, penso que un pouco ao final, pero tamén eso, está guai que haba todos os estilos, que haba de todo. Incluso faltriqueiras, pandereteiras, Eu, Sí, o Novelouro, o Novelouro rapero tamén. Novelouro tamén, muro. que está ahora un pouco en alza. Temos aos de Universe, que son aínda máis pequenos que os balallos, que están aí... Temos canteira tamén, cuidado, É que vai salindo cousas, o sea, eu non sei como cheguei a de Balallos, non sei en que momento se vin algo en redes, me parece que alguén compartiu algo no seu momento cando iban a sacar os seus primeiros temas ou tal. Eu escoitei e dixo, joder, me sonou guai e tal. Non, mento, xa sei como foi unha historia que un día que tocaron con Samu nun sitio ou algo así, non sei, que tal. E cando me quedo digo, hostia, pero estes rapaces, joder, son xóvenes de carallo e despois escoitei o que sacaron, o que publicaron e diste, coño, que estamos falando de rapaces xóvenes e te están sacando un traballo debut que xo firmarían moita xente que leva anos, o sea, que a máis, joder, tocades, a esa aí se toca moi guai, o sea, me flipa. Sí, xa quen nos dera nos tocar a esa edad, ou poder ter unha guitarra xa a esa edad, ou esas cousas. Sí, Ou a esta edad tocar ben tamén. A esta edad tocar ben. Claro, si con esa edad empezas ben xa, pois... Jova. E depois a máis, joder, tedes aí festival, joder, tedes aí o Castelo, está as Carrilanas, que tamén, joder, son dos festivales que agora mismo son dos punteiros e tamén mola, non? Que teñades eso aí, o sea, a min é como, eu sei, digo, se non naces onde nacín, eu non me teria me importado nacer en Muros, a verdade, aparte que a zona toda me parece bonita, pero molaría, o sea, me teria molado ter nacido aí. Si, eso tamén Bueno, anima aquí, a chavalada, non? O ver eses conciertos en directo ao final, si que se eres un chaval xoven tamén te anima a montar algo e tendo a sala nasmo, pois e festivales como ese que distingue, como o Castelo, as Carrilanas, as Agieiras, Fenlariño aí en Carnota. Aí son todo na redonda, pero tamén é o que temos, porque non hai onde tocar desde Fisterra a Santiago, non hai un garito onde tocar. Entonces, hai que buscarse un pouco Ese é a jodienda real, verdad? esa vivienda. A problemática porque falamos antes de tocar, de que tocachedes moito, de que foi moito máis do que se pensaba, pero que difícil é tocar. Que difícil é entrar en festivales, ainda que hai uns cuantos aquí en Galicia, que difícil entrar en festivales, que difícil é poder tocar nunha sala polo que costan moitas delas alquilalas, porque que isto moitas veces a xente non o sabe, pero cando tocades nas salas pagades por tocar, que eso é jodido, e ainda por riba, cando hai ausencia de salas, como dicías agora, non, que tedes por cerca que non é tan fácil, que complicado. está todo máis limitado hoxe en día, que mira ti, cando empezamos nós cos anteriores proxectos, tocabas en calquer lado prácticamente. Non sei a que músico yo escoitaba aí atrás, que antes, imagínate, nos 90, 80, cal fora, ti ibas a unha sala e empezabas con 0. E agora vas a unha sala e empezas con menos 300, menos 500, sabes? Claro, agora mismo un grupo novo invertir nunha sala é difícil, é arriesgado. Se te vas dando a conocer e tal, pois podrás arriesgar, pero falamos tamén como Santiago, que é a ciudad que máis conozco, que eu cando viví moitos anos en Santiago, tocabas en 15 bares de Santiago, e agora hoxe en día tocas en 3, quitando a sala, sabes? Pero en bares, hoxe en día tocas en 3, en 4 contados, sabes? Sí. Sí, é que o que distí. Empezar con menos 300 ou así para un grupo que distí teño que meter 40 personas para non perder. Claro, non vas facer unha festa ti solo, tens que ir polo menos 2, non? A música para min é compartir cos colegas. Entonces, xa é meter 40 para non perder e a partir de aí o que se saque para dividir. Entonces, é complicado. Por eso un pouco que o que falábamos antes de cando estabades un pouco nomeando o feito de
como foi conformándose o grupo, non? Empezaches os dous, depois chegou o Cuber e demais, o feito con estas complicacións de ter que empezar en menos 300 moitas veces, do que custa gravar, do que custa compaginar e demais, ter o bo rollo, levarse ben e que sexa unha experiencia maravillosa para que todos estes problemas, estas cousas un pouco máis negativas, que as poidas levar mellor. Sí, sí. Eso é que é eso, a música eu entendo así, para pasalo ben, para compartir as experiencias ca outra xente, para conocerse e contar o que vives ou o que opinas sobre a vida. Non, Mira, volverei preguntar cousiñas de muros máis adiante, pero para que isto non se alongue moito, e estamos falando de tonterías, porque se vai alongar. O sea, xa aviso a xente, levamos agora sobre unha media hora, vais alongar. O sea, isto Que rápido. vamos a pasar aquí, vai ser 4 horas ou así, porque me dixeron que non teñen prisa, co cal vou a quitarlles todo o tempo do mundo, pero para que a xente pois diga, joder, están falando de moitas cousas e ainda non presentaron o non estamos traballo. dicindo nada. E ainda non presentaron o traballo. Porque exactamente estou mirando aquí o 31 de xaneiro, fai nada, saliu o voso disco Condición Colérica, disco homónimo, 12 cancións, que se alguén non o escoitou, eu vou ler así letras dos vosos temas, porque creo que xa con ler as letras xa un se pode imaginar un pouco por onde vai, porque está Coleric Drive, Oda ao Jardente, Vikingo Farsante, O Animal, Chamán, Alsasu, Defende a Galega, Equipo K, joder, disco cañero, disco divertido, disco entretido, se pode dicir. Moitas gracias. É o que buscamos. É o que buscamos, exactamente, iba a dicilo eu. Buscamos eso. Divertir a xente e non darlle tempo a respirar, porque xa ves que vamos aí a machete. E contando cousas porque, joder, denunciades cousas, fadedes realidades, non son, como sempre digo, non son letras vacías sen contido, senón que hai contido, pero con ese toque así de un pouco máis de humor, así como te lo ponemos así con letras un pouco alguna así máis divertida, pero que te paras e ti, ai, aquí hai cousa. Sí, en algunhas cousas apuntillas ben, sabes? E bueno, é o que diste, busca sempre denuncia, temos letras máis oscuras, letras máis divertidas, que mezclas tamén oscuro, non? Pero sempre un fondo de mensaxe, non, para contar algo, sobre todo, e denunciar feitos, e incluso, bueno, sabes como está Galicia hoxe en día, que, pois mira, xa non che falo xa de España e do mundo en general, que vai toda a merda, non? Pero sí que buscamos ese humor, tono ácido, como nos conciertos, como nos directos, rollo eso, divertirse, pero tamén escoita un pouco o que di aí, porque hai xente que é moi hija de puta, perdón, non podo decir tacos, no, perdón, que non vos avisei, que moitas veces o aviso antes. Aquí se pode dicir tacos, podedes insultar a Bascal o que queirades, o sea... perfecto. Non hai problema ningún por eso, É un pouco tamén o noso humor, a nosa forma de ser. Entre nós estamos sempre pois falando así, chamando e insultándonos, e un pouco pois eso, non? Entre nós falamos con retrancas, con tal, pois a música é un pouco así, con retrancas e con como nós falamos entre nós. Que é importante, non, moitas veces, porque sí que é verdade que quizáis no punto no que estamos, non, que sí que é certo que está todo fatal, que se vai todo a la mierda, que parece que imos para atrás en vez de avanzar, e a mellor moitas das letras que podes ter vos ou outros grupos, se vas moi a saco, se vas moi directo, a mellor a xente co feito da crispación que hai, de como está mentalmente, diste, é que me veñen agora con esta letra denuncia, pero é demasiado a saco, no quiero. Pero si lo envuelves todo con humor, lo envuelves aí con esa retranca, como que igual é máis fácil, non? Conseguir que a mensaxe poida calar en parte do público.
A ver, a que non lle gusta o humor, tío? A que non lle gusta botarse unhas risas, tío? Se o mellor do mundo é rirse, de feito dis que vives máis, eu non o sei aínda, xa che direi cando morra, pero pero o mellor é pasalo ben, divertirse, ese toque, o que che digo, cómico con sarcasmo. Gústanos decir as cousas así. Xa te digo, temos letras que somos un pouco máis directas, moitas veces é da inspiración de cada un, non? A veces venche ser máis mala hostia e outras veces diste, bueno, se vou dar máis retranca. E o mellor chego o asunto de Callo ou de Fran e dime, dalle unha volta a esa frase, ou dalle unha volta e tal. Buscamos sempre o que falamos, non? O toque cómico coa denuncia e divertirnos e que se divirta a xente, sobre todo, claro. Coral, o vosso traballo ahora da creación, como facedes un pouco vos nese aspecto? Depende un pouco. O mellor eu estou, pois eso, o mellor os nosos temas son experiencias nosas, do que vemos por aí. O mellor estou vendo o telexornal unha noticia que me salta unha frase que digo, hostia, que frase para un tema, tal. Pois a partir de aí empezo un pouco. O mellor hai veces que sale o tema inteiro, ou hai veces que escribes 4 frases e chego a xunta Cuber e Fran e digo, hostia, pois escribín isto ou tal, ou a veces facemos o tema xuntos ali, pero así, sempre sale de algunha idea ou de algún, ou depois eso, pois vaste mandando WhatsApp, o mellor, ou que vos parece esta idea, ou non sei, que opina Cuber da composición. Sí, a ver, os que creamos máis que nada somos eu e Callo, pasa que o que di Callo, non? Despois leva a idea, a veces formada, semiformada ou incluso solo teño un rimo na cabeza ou unha frase que sei na dicir con rimo e dixo, chavales, a ver, axudadme con este rimo, que notas poden ir aquí e tal. Pero despois, xa te dixo, eu a veces quero crear algo e non é o momento, tío. Home, eu traballo nunha piscina municipal, teño horas de socorrista que estou ali en Bavia, e aí a veces tamén se surge moitas veces ideas, sabes? Nunca sabes de onde che pode vir unha idea, tío, como se estás cajando na ducha ou facendo amor, sabes? Vos imagino aí facendo amor aí de repente vos ve unha idea e non, carallo, xeto, espérate, que teño que apuntar aquí e por ter gravar unha nota de voz cas notas. Vai ser o tema do verán, aquí non podo deixalo. Sí, eu xa teño o móvil ao lado sempre que anota para o que sexa. Incluso vamos de conciertos e non teño o móvil ao lado. Digo, Callo, grava esta frase. Hostia, este tío dixo unha cosa guapísima. Grava que nunca se sabe. Claro, é que nunca se sabe onde pode estar Nunca. o tema que poida dar un éxito ou o tema que máis vos poida gustar en directo ou, oye, a inspiración pode vir de calquer momento. Nunca se sabe, que é incertidumbre a inspiración. Por eso é difícil a hora de compoñer, non? A veces é o que te digo, estás no coche, vou para Muros ou para Santiago e de repente venche un ritmo, e hostia, móvil, apunta aí. Ideas, que de feito xa te digo, eu no meu blog de notas xa teño, teñerei para 8 ou 10 temas máis, pasa que, claro, hai que ir pouco a pouco. Sí, eso, nos non desaproveitamos nada, eso a nos todo nos vale. Como foi a grabación? Porque claro, sobre todo para ti, Callo, o feito de que dices que non tiñas nada grabado, que ti non tiñas así, como foi o empezar a darlle forma ao teu, neste caso, o teu primeiro disco? Bueno, a ver, grabado así, ben grabado, no? O sea, tiñamos grabado algo, Sí. pero, pois eso, máis casero, máis tal, pero pasa que, claro, meteste nun estudio de verdad, póñenche metrónomo e vai todo a carallo. E diste, madre mía, ahora teño que ir aquí, non podo fallar. Entonces aí dis, pero bueno, sempre, pois nós, en este caso con Lolo en Sony Records, foi unha maravilla para nós. Todo e as ideas que daba el ou sempre che axudaba ter unha persona que sabe o que fai, pois sempre é unha axuda moi grande. E ter esa visión externa, non? Moitas veces, porque imagino que eu sempre unha cosa que a mí eu me rompo moito a cabeza con moitas cousas que fago. Eu, por exemplo, colaboro ca revista Mundo Sonoro e cando escribo algunha crónica, algunha reseña de disco, algunha carallada, claro, eu a fago, escribo e digo, non sei se estará ben, non sei que, doulle unha volta, tal, non sei que. E no vosso caso imagino tamén, non? O feito de ter esas vosas cancións, pero que poida haber a mellor alguén
neste caso un produtor que vos pode aconsellar o mellor en algunha cousa ou pode dicir algo, axuda a dicir, pois, joder, estábamos enfrascados en que isto tiña que ser así, e igual, mira, cambiamos isto e mira que sona mellor. Sí, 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 pues, ábreche un pouco a mente o que dis ti, non? Por exemplo, Lolo aportounos moitas ideas que utilizamos hoxe en día, que sí, nos molan, sabes? Porque, hostia, nunca se me ocurriría a min eso, pero é o que dis ti, unha visión de fora, é como cando eu levo un tema e me di, hostia, cambia isto, ou tal, falle isto, ou fai unha parada, entón, sempre che axuda ter alguén, non? En este caso, dous oídos máis, non? Pero sí. ou 4 ou 6, pero é o que che digo, axuda moito, e ábreche máis a mente, non? Por decir unha forma. A visión de fora para min tamén é moi importante, porque ou mismo eu compoñendo un tema na casa, que ao final empezas compoñendo dunha maneira, cántalo sempre igual, e o mellor eu chego e dígolle, toma, toca isto e canta, ou sin eu dicirche como a canto eu para que ti me fajas outro tono ou así, a ver si... E iso ao final, pois é iso, unha outra vista de fora sempre axuda. E non ter ego, non? Ter a cousa de, sei que o que fixen é moi bo, pero podo aceptar, lóxicamente, as críticas e os comentarios sempre con educación, Sí, claro. bueno, entre vos que igual dices, vaya mierda diciste, hijo de puta, pero hai esa confianza, non? Para dicirlo Entre sin nada. nós, eu xa digo sempre, moita xente que nos ve o mellor antes dos bolos ou tal, como nos falamos, din, pero esta peña están mosqueados, non, non pero somos así, non... Somos coléricos, pero de bo corazón, home. Pero está fora de que vos insultedes con cariño, non? Pero que os comentarios con educación, as críticas Sí, de sí, que vou decir, oye, pues esto igual podes facer así, esto tal, sempre se agradecen sí, porque axuda a crecer tamén. os amigos, Eu por perso... exemplo, díjolle, que che parece o disco, que che parecen os temas, pero dime a verdad, non me dixas está ben ou está guai, dime o que está mal tamén, porque así tamén Sí. hai que... Exacto, a ver, eu creo que encaixamos ben as críticas, ao fin e ao cabo, sabes? Sí, Porque a ver, igual o único que faces é pegarlle 4 puñaladas á persona que vos critica, pero ben. pero bueno, pero para eso contratamos os sicarios, sabes? Non somos nós directamente, non? Pero sí que non temos ese rollo de ego, de, hostia, pues mira, dalle unha volta a eso, cambia eso. Eu, sinceramente, personalmente, a min justame sempre que me dijan se mola ou non, vamos dicir así, porque ao final é o que vamos tocar ao final, eu quero que sale o mellor posible. E sempre, é como no meu traballo, sempre acepto ideas para ejercicios, etc, o que sexa, non? No meu plano de monitor socorrista. Pero aquí na música é igual, sabes? Hostia, fai unha parada aquí, hostia, dalle máis velocidade aquí. A min, xa te dixo, non me molesta, ao contrario, gústame que me digan se vai quedar mellor a canción, se é para mellor, benvido sexa, tío. De feito, é mellor que digan, non? Que poida facer a xente comentarios que poidan axudar, que non o feito de que a xente, pois eso, que os colegas, joder, que lle dirían, se este disco que dicías, non, o presenta outro grupo, que pensaré deste disco? Que é unha mierda, pois dimo claro. porque ao final, se me queres, pois axúdame Sí, sí, a que poida ser un traballo mellor e me sirva claro, para, claro. se non para ser rico, pero polo menos para que o meu hobby me poida levar a tocar en sitios. Sí, é que juste máis, non? Vouche contar só unha anécdota rápida, pero ali nun concerto que demos ali en Muros, en San Marcos, estrenamos unha canción nova que é Choleric Fan, e bueno, dixeronnos, quedou moi larga, tal, non sei que, non sei canto, e nós xa dixemos, hai que darlle unha volta a isto, tío, sabes? Non tocamos máis, pero bueno, está aí no caixón para o futuro segundo CD, tercer CD, os que vayan vindo, non? Pero por eso che digo, aceptamos e de feito é o que vale ao final o do público, que é o que vai escoitar. Se a eles non lle valen, non me vai valer a min, ainda que este moi acercado nesa idea, teño que buscarlle un punto intermedio que nos mola a todos. E que ao final un pouco que falaba dicía ao principio, non estades vivindo da música, non sodes ricos. Eu non entendo que unha xente que está empezando un grupo que leve 10 anos, pero que ao final toca de vez en cando e non vive desto, como pode haber algún caso que pode haber a mellor de xente que sexa máis ególatra, máis, non, lo mismo la hostia, e dices tú, pues hombres, la hostia non pode ser moi bueno, pero Pero digo, se non estás
lógicamente influye moitas máis cousas para que sirvas e para que puedas estar nos festivales, non? Que non é simplemente que fagas un produto bo. Sabemos todos que hai máis circunstancias. Pero non podes ir como, no, lo mío es lo puto mejor. No, no, Bueno, porque... eso aí xa, claro, se o puto mellor para ti, pois dalle para adiante. Para min, sí, se eu quero cantar, eu podo dicir vou cantar sobre este tema, e o mellor dime alguén, no, pois sobre ese tema non podes cantar tal, no, porque eu quero cantar e quero dicilo, Claro, sabes, e eso quero sí. dicilo, eso, pois, aí sí que pode ser un pouco máis radical, pero no tema de outras cousas, a ver, non vou facer un estilo que non me guste ou que eu non toco, pero dentro do que me guste, pois intento facer algo que me guste a min e que lle guste aos demais, para eso faz, non? É como se agora... Primeiro a nós, despois aos demais. É como se agora vos din non cantedes sobre... Non denunciedes a situación da galega, por exemplo. E dirás ti... Mira, podoche dicir que se podes dicir que a canción a faga de 1 minuto ou de 4, pero vouche Sí, pero... falar deso. Sí, pois asumo as consecuencias, xa sei cales van ser ou non, ou sabes, sei que non vou ir a cantar a TVG. Bueno, pois se en eso me afecta o dicir o que eu penso, pois mira, é o que hai. A priori non parece probable que vos vayan a chamar para o lugar a cantar Defende a Galega. Non parece probable. Está difícil, pero bueno, ao mellor sen mascaras aí apareces de sorpresa e pintas a Virgen despois unha vez arriba xa non teñen nada que facer, pero está moi complicado. No, pero que dices, no, ao final sabedes, oye, ti cando cantas, no vosso caso, cando denuncias temas, cando falas desto, sabes o que estás a facer e lóxicamente o faz porque queres e porque te apetece lóxicamente falar deso e porque realmente é necesario tamén visibilizar a situación, porque é curioso como a galega leva moitos anos aí secuestrada, como a situación é jodida, como hai pequeniñas cousas que podes dicir, aí parece que vai a mellor, pero sigue habendo moitas tantas que son negativas, e é curioso como moita xente non se dá conta ou non se queda dar conta da realidade. Claro, oye, se agradece sempre que haxa cancións como a vosas que poñan o foco neso. Que para min a música é eso, expresarme, dicir o que penso, claro, non vou a ir a defender algo, non vou ir ao Parlamento, porque non me xa non me deixan entrar na porta. Pero pois a miña maneira de poder dicilo e de chegar a que outro escoite, pois é facendo unha canción. Se o outro escoita e di, hostia, pois por que cantan isto? Pois vou a mirar por que cantan isto. Pois si despois o pensa que teño razón, pois guai, se non, pois, cada un cas súas ideas. Mira, falamos antes dos directos, de que tiveches moitos directos ano pasado. Cal foi, falábamos de que vos volvedes de que hai tolemia no escenario, de que cada directo é diferente. Se eu agora vos pregunto, polo mellor directo, polo mellor concerto que dichedes, cal sería para cada un de vos? Está difícil, eu teño dous, que creo que foi os que máis sentín, e incluso un creou bastante polémica ali en Muros, pero eso sabes ti, Calle. Non me acordaba dese. Joder, tío, pois para mí foi dos millores, pero bueno... Desarrolla esa polémica, no, ahora falaches de polémica, desarrolla esa polémica. Sí, vouche desarrollar esa polémica, tío. Pois mira, bueno, tocamos nas festas de San Pedro, en Muros, o último día era o día da Nasmo. Pois os grupos da Nasmo van tocar ali e facer o seu rock and roll, o que quira, non? Vale, nós éramos os últimos en tocar. Eu, pois, quería, dixen, se quero, non sei se molestar ou pasalo guai ou quero facer algo novo. Bueno, pois, que fixen? Que cando subín ao escenario, dixen, hoxe vou tocar en calzoncillos todo o concerto. E subín ao escenario, baixei os pantalóns e toquei en calzoncillos todo o concerto. E cando acabamos o concerto, baixamos e dime, mima, mira, vistes o que puxeron de ti nas redes sociales? Eu que vou mirar, que eu estaba tocando aí, non, que pasou? Mima, puxeron chaparís por tocar en calzoncillos, que estabas mostrando moito paquete, que se poñían tolas as mulleres, e que a unha se entrajantou mentre cenaba, eu, claro, quedei Era unha da mañá. parvo.
Eu, Joder, era as 12 da noite, sabes? Non é xente para estar... Joder, ese é horario, non é horario Sí, infantil, no, tío. non estabas tocando nun parque infantil ás 4 da tarde, todo cheo de nenos e nenas, que dices ti, bueno, pois Claro. igual non é mas, o sitio, vale, a te lo ver, compro. eran calzoncillos. Os da Panorama tocan máis destapadas e ninguén se queixa. Sabes, é o mesmo ao final, non? A ver, eu sei que teño un miembro grande que se nota, pero joder, que non miren para Pero, aí, tío. pero que podes facer ti aí? Non o Además vas a estaba cambiar. Claro, apertado esa é a coito. naturaleza que me dou a min, o que fora, a miña raza paternal. É así, xa está, é o que tes, punto. Sí, pois xa te dixo, pois puxeron ali no Facebook ou no Instagram, non sei onde era, puxeron ali, ai, este sinvergüenza, estes del gobierno que hacen tal, non sei que, non sei cuánto. E sabes cal era o último comentario? O último comentario es el socorrista de la piscina. E de repente, plum, desapareceu a publicación. Pero bueno, aí, pois, eu que a pregunta como era de cal eran os mellores conciertos, Sí, non? Espera, e outro concerto para xa acabar, que eran os meus dous que máis me gustaron, porque gustoume como toquei nese concerto, tío. Pero despois o As Agieiras, tío, As Agieiras, un palco guapo, grande, mi matolei, tío, bailei, movíame de esquerda a dereita, fin, eu non paro, tío, non paraba, iba ao público abaixo, subía, falaba con Folo, con Balas, a non sei quen eran, para min foron os dous millores concertos, a ver, é difícil poñer un solo, non? Pero bueno, quédome con eses dous, aparte de moitos, pero con eses dous quedo meu, personalmente. Foi para min é que, claro, depende un pouco, claro, o mellor nin a veces podes pensar o mellor o que mellor sonido tes ou o que mellor palco tes, pero a veces o mellor é no que había menos peña, pero o sitio era o ambiente, sabes? Eu para min, pois non sei, as agieiras, lógicamente, claro, porque é un festival pois para nós moi señalado e moi importante. Non sei, o Punkis da Aldea pode ser outro en Sarria porque por como é a xente, o trato que temos cos que levan o buril, polo ambiente que se forma un día inteiro de pois, 12 ou 15 horas de punk, algo que é moi bonito, un ambiente sin ser un son do camiño ou sin ser un, sabes, eu Pero o Punks da Aldea é unha maratón, amigo, porque é unha puta maratón, porque son 20 e pico grupos, nós era para tocar de quintos ou de cuartos, non sei, acabamos tocando de últimos, e imagínate no meu caso que eu bebo alcohol, pois tuve que emborrachar, pasar resaca, emborracharme outra vez, pasar resaca, desde as 2 da tarde hasta as 2 da mañan que tocamos, pois imagínate, tío. hostia, hostia, ese non o teño, está pensando agora, ese non o ten, creo que non o teño controlado. Oh, pois contrólate ese. no, na sala Buril. Creo que non o teño Aí, controlado, eso teño controlado, non me lembro de ver o cartel, non o teño agora na miña mente. Hostia, joder, dende as dúas ata as dúas. Bueno, sí, sí, empezou ás 12 da mañán ou así, todo o día, hasta eso, hasta nos fomos o último, solo tuvo unha hora de retraso este ano, porque o ano pasado creo que foi moito máis destroy e acabaron ás 6 da mañán para acabar ás 2 ou a 1, sabes? Pero bueno, o Buril, Punkis da Aldea, tío, creo que é sobre maio, non callo, non sei ahora sí, seguro, pero por aí. sí, suele ser sobre maio, así. Ainda Hostia, non anunciaron nada, así que hostia, é que o concepto mola, o sea, de moitas horas, moitos grupos e Uf, ten pinta de que o ambiente é tamén destroyer, non? O sea, é destroyer polas horas e destroyer polo ambiente. os de Sarria son duros. Joder, está guai, pero mira, máis non marchas outro festi que lle teño moitas ganas, que como é as Agieiras, que o ano pasado fito non sei que me coincide outra cousa que tiña que currar para Mondo Sonoro ou algo así, non pude, non me lembro con que era, pero tamén teño moitas ganas de ir. Tamén me parece interesante. Parece que aparte está feito por xente que ama a música, que eso se agradece moitas veces. Mais que sexa unha organización da hostia de moita xente, senón que sexa xente que ame a música e que valore o que facedes, non? exacto, porque lle gusta. Sí. Porque outra cosa que dixestes agora que tamén é moi importante, que é saber disfrutar dos directos sen necesidade de que teña que haber moita xente, non? Que se valore igual
que haxa 2 personas, 20, home, cantas máis xente disfrute co vosso directo, pois lóxicamente mellor, non? Pero que non sempre ter 1000 personas é sinónimo de que vaya a ser un No, éxito de actuación. no, Acabo de dicir ti. nos tocamos para 4 foi, vamos, E dámolo todo como se foran 100 ou 200. así Dámolo mesmo. todo, sabes? Esas persoas que pagaron para ir ou ainda que non pagaran, si, ainda que sea gratis, esas persoas que perden o seu tempo en ir a verche, pois merecen que ti lle des todo. Vamos, eso é, para eso o faz. Da igual que E, sea un que 1000. e este ano, porque claro, falamos do ano pasado, moitos concertos, agora tedes xa o disco publicado, que por certo, o tedes en físico, Temos en físico, que hai que temos dicilo, aquí, eso, que tedes o disco aquí, en físico, que a portada me parece unha maravilla, verdade? O debuxiño me mola moito. Pois mira, ahora que falas do disco xa así, do físico, vamos che mandar un par de discos para que sortees ti como queiras sobre a xente que faz ti o sorteo Pois facemos o aí un teu libre sorteiño. albedrío. Facemos aí un sorteiño, claro que sí. Facemos aí un Aquí chos sorteiño. teño, Aquí chos teño. Xa chos mandaremos, É que mola, joder, mola moito. E mola que fagades en físico. Primeiro, o sorteo, a xente que este vendo isto, atentos ás redes porque un día, 2 días despois de que salga a conversa, xa poñerei aí o sorteiño e faremos algo guapo, pero, joder, mola, non? Porque ao final, cando noto por aquí, cando ven algún grupo, algún solista ou demais, que publica un disco, é sempre o que tedes todos os músicos tamén é o de dicir, vale, eu publico un disco. Sí, está Spotify, están as distintas plataformas para publicalo, pero como que hai que telo en físico, verdad? Que teñedes vos ese recuerdo aí de estar en físico, ten outro valor. Mira, Para mí, eu vouche dicir unha cousa, Eu, ao principio, era rollo, en físico pasa, home, non toleamos, tal, sacamos todo, eu, por exemplo, como meu anterior grupo, foi todo digital, cando era o Bandcamp, YouTube e tal, non? Pero despois, o carisma de Cayona, tío, non sei, consígueme convencer, estou contentísimo, a verdad, por o rollo da portada, a galleta, os agradecementos que temos, como quedou e tal. E sí que me flipou moito e estou contento de... para min era indispensable, o sea, son dos 80, tío. Justamente sentarme e ver, sacar o libro, que nós non temos libro, pero bueno, non colle todo aí, o libro vale moito. Xa, Estaba xa, sempre pensando, No, xa costa sacar un disco solo disco como tal, como para poñerle máis cousiñas, sí. claro. Entonces, pois eu son dos 80 e justame eso, justame, joder, pois ter o CD, sabes, e gravalo para o coche, para que non se me rae, e telo aí na casa, e máis é un recordo para cando seamos vellos, se chegamos, pois dicir, mira, algo, E, o mellor desaparece internet con Skynet como Terminator e ela foi a música. é que, ademais, eu noto, cando eu escoito un disco, por exemplo, me poño o Spotify, me poño a escoitar un disco, moitas veces desconecto, aínda que non quere, e isto a mí me poño un disco dos meus de Estopa, que para min son o meu grupo favorito por riba de calquera outro, e aínda con Estopa, que é o que máis me mola, me poño o disco e estou en Spotify, estou aí co móvil, non sei que a mellor tal, e noto que desconecto moitas veces, como que non me centro tanto na música. Eu teño un tocadiscos, cando me poño o vinilo, eu se poño o vinilo, sei que vou estar a cara A e a cara B atentísimo, unha porque claro, hai que darlle a volta, senón non sigue sonando, lóxicamente, non? tamén. Pero é unha forma na que eu escoito e disfruto moito máis a música. Aparte que sona distinto. Te pos Sí. un vinilo, por exemplo, e sona aquilo moito podes ter os mellores altavoces con Spotify que vai sonar ben, pero ti pos un tocadiscos, pos un vinilo e eso xa é un salto de calidade absoluto. E co disco tamén notase moito mellor. Notase moito mellor todos os matices que ten unha canción. Sí, aí, o sea, sona, de feito, joder, cando che pasan os másters ou isto para oírlo, ao final, escoítalo cos auriculares, escoítalo sin auriculares, tal, cada vez sona distinto, xa non sabes como é, sabes? Ao final, pois unha radio boa, un equipo bo, e aí sona o que hai.
E como pode facer a xente a xente se poñen en contacto con vos a través das redes ou poden conseguir ou únicamente nos directos? Pois non sei, no, si se poñen en contacto, sí, o sea, podeno conseguir, podemos apañar para quedar en algún lado ou tamén mandarllos si vemos que tal, ou se non nos directos, a ver, fixamos 150, xa entre uns que regalas, outros tal, van quedando menos, que se den prisa que Ou que Of- reclamen ou que reclamen moitos e que teñas que facer ou outra que segunda reclamen tirada. moito xa vai que facer outra remesa, claro. tamén, o que Sí, queiran. Que non estaría mal, non? Agotar todos a votar todos. e despois ter que facer máis porque a xente o demanda. Eso molaría. Molaría. Eso tamén. A ver, Sí, estamos no proxecto das camisetas tamén, que para que a ver se sacamos pronto cando empecemos, que xa falaremos eso, a volta aos ruedos, por dicirlo unha forma, a volta aos escenarios. Tamén temos aí un par de sorpresas novas para esta nova xira 2025. Se a miña voz aguanta, que estuven aí un pouco jodido, que xa che digo, os últimos 3 concertos do ano non puden cantar, tuvo que levar o peso callona. Eu si, o peso do showman non teño problema, pero non podía cantar, tío, quitaronme algo moi vital para min, non? Pero temos sorpresiñas para este 2025. E dentro desas sorpresiñas, lógicamente non se poden contar, pero que datas hai no horizonte? Ainda que tampouco podes contar moi exactamente, porque isto funciona así, non? Que a veces se ten datas e non se pode dicir todo, porque a mellor son un feste ou unha cousa que non está anunciada, pero que hai en mente? Que temos que estar atentos? bueno, a ver, unha creo que a podemos dicir, non? Unha creo que está máis ou menos xa confirmada o 4 de abril, venres, aquí en Compostela, na Sentalla do Pichel. Pero bueno, aínda estamos ultimando detalles, pero bueno, es así, e despois algunha máis para adiante que temos así medio confirmada tamén, pero claro, tampouco queremos confirmar e despois ter que cancelar. Entonces, a do 4 sí que esa está aí. Eso, hai que estar atentos ás redes, aos vosos sitios para ir descubrindo onde se vos vai a poder ver, non? Sí, Exacto. así Ahora xa che dixo, demos un margen aí para, bueno, disfrutar do disco, que se escoite moito, xa che digo, a ver se a finales ou a mediados de marzo ou por aí vamos anunciando algunha fechiña máis, pero bueno, en principio o que di callo, abril Santiago, e a ver se, por poñer así un adianto, a ver se Ferrol en unha semana ou dúas. sí. E ao mellor na casa aquí en Muros, que tamén que axuda da Sala Nasmo, a ver se organizamos algo aquí tamén en Muros antes do 4 de abril. Xa non che desvelo máis, Básicamente, como dicías en Equipo K, que vos chame, non? Que, Ajá, sí, Exactamente. exactamente. que vos De que estés se vayan para que vos chame. Que iso é importante. Ahora non podo dicir todas as datas, pero se ahora calquera festa que queira organizar algo vos quere chamar, calquera grupo que queira tocar, oye, vides con nos a tocar aquí, tamén sí, nós estamos abertos a todo. Que nos chamen que vamos, nós apuntámonos a un bombardeo. Ao que faga falta. eu xa digo, a ver se en algunha destas se a de Santiago, a de Santiago iba a dicir que me apuntaba de Santiago, pero dixeches que era o 4 de abril, non? 4 de abril. Vale, non o vou dicir porque agora mesmo teño, claro, eu son unha persona que teño unha memoria horrible. O sea, eu me lembro cando quedo para facer as conversas, me lembro que teño que facer isto, me lembro dos nomes bueno, e veces dos nomes da xente, me olvido moitas veces tamén, pero me lembro de cousas. Pero para cando teño concertos son malísimo. O sea, que me olvido de que comprei entradas ou que quedei ou tal. Hai unha conversa que non saliu todavía, outra que está publicada, que dixen que tocaban o día 4, precisamente unha última que se publicou, xa cando salga esta xa vai tempo para atrás, pero cos John Deres da Estrada que veñen a tocar ese día aquí a Coruña, outro grupo que lle dixen que wow, hostia, pois tocas por aquí cerca, vou a ir, e despois teño unha entrada comprada para outro concerto ese mismo día.
E é como, claro, ahora dicía, ao de Santiago se me acerco, pero non o digo porque Ahora xa, o sea, hai que escoller, ahora hai que No, escoller. porque xa me meto en un berenjenal, como vos diga vos, non, vou tamén, a ver Sí, como sí, carallo xa... fago. ti Bueno, a non ver te se... preocupes que xa te iremos informando do Yeah. que hai. Se vamos a ir pola coro, neno, non te preocupes. Vos mirade, o de escoller, hubo un día que eu tiña unha entrada comprada e dous convites aquí na Coruña para ir a dos concertos. Unha disfrutona de Lorzán e outro no Cazuza. Fun o da entrada comprada e dixen, claro, teño dos convites e era como, joder, quería ver os dous grupos, un era colega, outro era unha persona que vai a pasar por aquí próximamente e era como, joder, sábeme mal non ir a ningún. Pois collín e dixen eu, a que hora comezas, tal, a que hora comezas ti, tal. Vin 20 minutos dun, vin 20 minutos do outro. Estaban máis ou menos cerca as dúas salas e dixen, mira, non é o seu completo, e xa dixen os dous, mira, a próxima vez a ver se vos podo ventir, pero polo menos dixenlle que teño un compromiso aquí, teño outro compromiso, lo siento. Bueno, hai que repartirse, aínda bueno, aínda fixaste o esfuerzo de ir a un e a outro, carallo. Sí, no, eu se podo, Sí, sempre me mola, o que vos que dicía, se estén cerca para chegar, non? Aí... Sí. esa noite, precisamente, se chego a ter que coller o coche, xa era imposible. Xa non había posibilidade de coller o coche, polo que sexa. Mira, por ir encarando o final da conversa, ir encarando, quedanos outra oriña máis de charla, levamos unha oriña, queda outra oriña máis. Pero, non vos vou a preguntar en sí polas influencias do disco, pero sí que vos quero preguntar a vos, xa un pouco máis personalmente, pola vosa música que escoitades. E non, pola vosa música que escoitades e o máis importante, por que música escoitades que a xente pode flipar cando digades escoito isto. A ver, eu escoito moitas cancións infantiles pola miña filla. Pero bueno, aí tes unha aí hai unha xustificación. Son pegadizas, tío, son pegadizas, tío. Son pegadizas, que ese é o problema, tío, ese é o problema. Vai facer Son unha versión pegadizas. de... Facer unha versión Se, dun tema se, de... se a veces doulle voltas aí a Juan Casi e dixo, tío, que facer unha versión desto, pero cañero, tío. Pero, en serio, tío. Méteme moita mierda aí no puto YouTube, tío, de estas cousas, pero así, algo que flipemos, non sei, tío, a ver, a mí gustame Pavarotti, esas mierdas, podo escoitar música clásica, pero non toda, non toda, pero bueno, hai cousas que me chaman, ou incluso vou no coche, tío, e radio clásica, a mí, eu como escoite un violín, fa como unha paja, tío, a verdade, pero non sei, tío, home, o que che vou dicir é que non escoito nunca reggaetón, o sea, son anti-reggaetón, eliminaría se pudera, non sei, tío. Home, tuve a miña época de Avril Lavigne, ainda se escoito algunha de Avril Lavigne, carallo. Pero, non sei, así algo raro, tería que pensalo ahora un pouco. Pero, bueno, eu, por exemplo, para as miñas influencias, home, tiro moito do rock gallego, do pan gallego, son un fanático dos Lendacaris, creo que os Lendacaris inspíranme moito, a verdad, justame a súa... Porque ao final, si non, facemos algo como rollo Lendacaris en gallego en moitos aspectos, home, influíme moito a miña anterior banda, porque era moi parecido a Condución Colérica, tiña eses matices, cousas tamén así, pero despois eu tiro moito polo punk americano, tío. Eu realmente é que somos unha banda tamén un pouco rara, porque eu nací en América, en Estados Unidos, o batería Fran naceu en Suiza, e o único gallego de pura cepa é Callona. Callona é o único que naceu en gallego, pero bueno, somos máis gallegos que Rajoy e Rueda xuntos, sabes? O sea, que, Tamén te digo, non ten moito mérito eso, porque é fácil. no, É fácil. é fácil. Por eso, se nós desde fora conseguímolo, no. Pero é o que che digo, a mí o que máis me tira, sobre todo, quitando Lendacaris, Cortatu, Boicot, non sei, así tal, eu sempre fui moi de Offspring, NoFX, rollos así, tirei sempre moito polo punk americano, non sei por qué, pero bueno, a ver que che di Callón, a ver se nos sorprende Callo. Eu son un batiburrillo. Eu escoito, pois as miñas, a ver, influencias de punk e desto, pois sempre, claro, daquela época, pois Rip, Escorbuto, Cicatriz,
Claro, pois tamén estranxeiros, pois tamén Bad Religion, pero tamén me encanta Judas, son moi fanático de Judas, de Black Sabbath, pero claro, sabes, todo eso é pois a música gallega, claro que sí, o punk gallego, rock gallego, que hai moito e moi bo, e de fai moito tempo, que iso tamén grupos que levan 30 anos ou 35 anos como o Cenzar ou así, pois é un orgullo tamén poder dicilo, que en Galicia temos grupos que levan 35 anos facendo rock ou así. Temas que poden flipar, pois eu que sei, a ver, igual algunha vez que vas no coche, algún copiloto che pon aí unha de que ganas de atentos. Joder. Non reggaetón como tal lo de agora, pero sí, eu que sei, unha desas cando escoitabas con 16 anos de Don Omar ou de... Non, así, cando Sí. non queres escoitar algo pero que non lle ter que facer caso, nin prestar atención. Bueno, Cando cuidado, volves do Punkis Aldea, como di Fran, que cando volvíamos do Punkis Aldea, levo 15 horas con tanta música aí que non quero nin a radio, quero ir No, así. no. Pero nese momento non te pos a cope, non? Non te pos No, aí no, no. para No. desconectar nin A radio gallega, intereconomía sí. nin nada desto, non? A radio gallega que hai que escoitar para poder criticar. Si Eso, non... eso é de, Ah, fora coñas moitas veces que, joder, é importante, claro, porque distir, ¿no? O tema de defender a galega, criticar, tamén hai que saber o que estás a criticar. É dicir, Claro. non, que moitas veces non é solo non, tens que saber o porqué. E escoitei dicir, é que mira este programa o que fan, mira este programa o que din, mira, é como, joder, non a música galega na radio galega música. Pois se escoitas, sabes perfectamente a pouca presencia que hai da música que se fai aquí en Galicia nunha emisora de música en Galicia, pero Exactamente. nada, realmente tens que nada, escoitalo tío. para poder dicilo, porque a priori Para poder podes dicilo. dicir, hai música, non hai. No, é que é así. No, Hai que tío. escoitar e hai que ver para poder criticar con cas túas opinións ou pero con fundamento de dicir critico porque o vin ou porque o escoito ou porque o vexo habitualmente, pois non me gusta ou non estou de acordo como o levan ou... E mira, xa que na Radio Galega non poñen música de grupos aquí en galego, aquí na miña canles tento ao 90% de xente que sodes de aquí de Galicia, algúns cantan en galego, outros poden cantar en castelán ou poden cantar en inglés, pero o 90% é xente de aquí de Galicia, ten vido e vai vir algún máis de fora de Galicia, pero que é xente que mola moito e ten uns valores como que merecen a pena, letras que merecen a pena, pero se tiveredes agora vos que recomendar, que me poñades 2-3 recomendacións que digades isto hai que escoitalo sí ou sí porque son a puta hostia, que sería? Tres de aquí de Galicia e algunha de fora que me queres dicir que tamén merezca a pena. A ver, eu dígoche, por exemplo, as Filofóbicas de Lugo, que Joder. son un grupazo que son amigos e vale moito a pena os temas que fan e como fan e en directo tamén montan unha festa moi boa. Despois tamén che podo dicir The Universe, que son os chavales estes de Muros, teñen entre 9 e 11 anos, cuidado. 9 e 11 anos. 9 e 11 anos, cuidado, A cuidado. canteira. Por eso digo O que... sea, a min de sabes? verdade dame asco, o sea, eu digo así, dame asco que exista un grupo de rapaces tan xóvenes e se o fan ben, ou xa non digo ben, medianamente ben, xa como o sea, por que nacen con tan pouco talento? Fliparías, tía. Eu a primeira vez que os vin, juro, che, non chorei, pero casi, porque emocionábame ver o que dis tía. Eu empecé con 16, 17 anos a tocar, non? Pero ver eses rapaces, eu que distí, eu saltaba, imagínate os pais, sabes? Que eu tiño unha filla de 3 anos que a ver se podo meter aí tamén. A ver se podo meter no punk rock, sabes? A ver, sacarme unha batería, unha baterista, unha guitarra, por lo menos aquí na casa xocar con ela a música, sabes? Pero é increíble, é bonito, tío. Eu non sei, eu non sei os outros lugares, non? Pero Muros é unha pasada, tío, nese aspecto que, joder, hai xente que fusón, non insiste, joder. Sí, calquera dos grupos de Muros, por exemplo, son un bo grupo para escoitar. Non sei, Cuber, ti queres recomendar algún máis? Pois mira, a min un grupo que me sorprendeu moito, que cando vin a primeira vez, bueno, moito co punk normal, pero cando os vin a segunda vez,
meteron ventos, tío, flipoume moito, que é Liso Social. Quedei moi parvo con ese grupo. Outro grupo que me sorprendeu, que tocamos tamén con eles, que me gustou moito, foi Lenin Cat, que son un grupo moi cañero, marchoso, moita caña, tío. Porque, home, as filofóbicas xa me quitou callona ese, que, joder, caja en Dios, xa tiñe para poñer. Pero non sei, tío, un grupo que me sorprendeu moito foi Lorazepam, que é unha cousa moi extravagante, moi rara tamén, pero ten a súa dosis que engancha. Home, quitando o sudor do chimpín, que é a puta hostia ese, que tardei 10 minutos en entendelo, pero cando entendes, mola. Non sei, así, algún grupo que tal, máis, así de Galicia. Home, se che miro no cartel dos punkis da aldea, seguro que sacoche uns cuantos máis, porque, mira, o bonito de ir tocar por aí con xente que a veces non conoces e tal, é que descubres a hostia, non é como ir ao Resu. Sí, conoces 5 grupos de Resu, pero vanche molar 15 máis, aínda que nos conosas, porque se che mola a música, vas conectar con eles, non? A min pasoume eso, que eu que estuve fora do panorama musical, non sei, como 6 anos ou 7 anos, que abandonei a música despois de John Happy Driver, ahora cando volvín, non, é o rollo de, hostia, estas sensacións, isto de conocer xente, escoitar música que, claro, non, mítico, sí, estou na casa, poño merenda caris, sí, pero non escoito o grupo que vende cambados, que non tiña nin idea de eles ou de tal, non? É que eu sempre digo, a min eu vou a moitos festivales, vou a moitos festivales, oxalá poder ir a moitos máis. O ano pasado xa por cousas da Canle ou por Monte Sonoro, ou por cosas que fun por la miña conta, fun a moitos, e eu sempre digo a todo o mundo, ide aos escenarios pequenos, ide as primeiras horas, se tedes a posibilidade. Por exemplo, o ano pasado, fai 2 anos, fai 2 anos, estaba fomos no camiño, fun ali ao camping cuns colegas e tal, e os colegas sempre baixaban ás 9 da noite, e dicía, estás no camping a 2 minutos do festival, hai xente que está tocando a primeira hora que pode molar moito, que sei que che pode molar porque coñezo os teus gustos, acércate, joder, que non é que teñes que sair de traballar ás 4 este ano, porque vou me duchar a casa, non, estás ao lado, ou se estás no camping do Resu, joder, acércate a ver, porque sempre vas a encontrar cousas que hai outras que digo, pues non me molan, pero outras que vas a flipar, vas a dicir, hostia, isto é guapo de carallo. O sea, Mira, eso non sei que mo comentaba a min outro día, rollo de que volvemos ao de antes, todo antes molaba máis, por desgracia ou por suerte, non sei, non, pero antes ti pillabas unhas entradas a calquer concierto, falando de Santiago no meu caso, que non conocías o grupo, dábache igual, pero ibas ao concierto e había máis vida nese aspecto. Ahora parece como que a xente vai máis asegurar os seus gustos. Non, vai Judas, pois vou ver só Judas ese día porque o resto non pasa, por exemplo, non? Si que eu noto que costa máis como que a veces abrirse ou ver cousas novas, que ao final hai cousas de puta madre por aí, tío, pasa que... Eu penso nun Resu, non son do camiño, non, por non ver dos macrofestivales destos de entrada cara e demais que diste, joder, estás pagando por un Resu 200 pavos. Vale, ti coñeces os 5 ou 6 cabezas de cartel, que son os que te flipan e demais, pero tes a hostia de concertos para ver por eses cartos que xa pagaches. Vas ao escenario, escoitas 5 minutos, 10 minutos, non te mola, das a volta, vas pa fora, cos colegas, abres unha birra, vas á barra, vas ao que queiras, pero xa estás ali, tes pagado. Exactamente. O sea, Eu, agora que falas deso, a última vez que pillei unhas entradas así sin conocer a ningún dos dous grupos, foi fai 8 anos ou así, máis ou menos, 8, 9 anos. Cheguei á sala, topeime con Babon Show e Peter Pan Speed Rock. Imagínate. Sabes, que a veces eso... Aí foi onde conocín a Babon Show e dixen, buah, isto é... Entonces, pillar entradas sin... moi bo Sí, carallo. Ir a ver grupos que non conoces, o mellor sorpréndenche. E se non che sorprende ou non che gusta, pois o que diste, colles baste e xa sabes que eso non che gusta. Eu aquí hai 2 salas as que vou moito na Coruña, que unha é de Xutina Orzán e outra é a Mardi Gras, a mítica Mardi Gras, que acaba de cumplir 25 anos en activo. Eu teño que comprar moitas veces, eu miro canto costa a entrada, 5 pavetes, 8 pavetes, e digo, venga,
A veces pregunto un pouco os donos que os coñezo e tal, oye, de que vai este grupo, tal, non? A veces me dicen, isto. E outras veces simplemente, teño ido algunha vez a Disfrutona, por exemplo, 5 pavos de entrada, 2 grupos. Houve unha vez que sempre se me olvida o nome do Filtro, chamase Filtro, fan un rollito, é un pop rock mexicano, un rollo, son de aquí, pero así toques como máis mexicanos, máis de Sudamérica. Fan así un rock suavecito, pero por poñer un pouco de definición. Outro grupo non me lembro cal era. Outro tocaba primeiro, non me molaba moito, esas 2 plantas me fun para arriba. Fun a planta de arriba, senteime na barra a beber unhas cervezas. Empezaron os outros, os de Filtro. Baixei, primeira canción, rapaces de 18 anos, non é perfecto seguramente, pero dixen, hostia, e quedeme no todo bolo. Os fun a ver outro día outra vez. E diste, joder, dixen, pois 5 pavos. Que gasta? Nada. Que ben invertidos ao final. O mellor é o máis o rollo. Se che mola a música, se che mola sobre todo o directo, que a mí o que máis me gusta é o directo. Sí, cantos discos escoitas que non che molan e vas lo ves en directo e despois diste, hostia, pero wow, vaya que... Claro, é que o directo é a clave, para min é o máis clave. O disco é difícil, sobre todo, eu creo que para nós, reflejar o que é o directo no disco, porque non sei, eu pásame con moitos grupos, é que os vexo moi lentos no disco, pero despois vou en directos e dixo, mima, cajo en Dios, isto que me mola a min, caña pura, pum, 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 pum. Está guai eso de ir a ver a directos, que queden directos. A pena é o que che digo, que hai a poucos sitios agora onde se podan facer directos en bares ou como antes, non? É que, ademais, eu sempre o penso, para min creo que é moi complicado, sobre todo en X estilo, non? Como pode ser o voso, ser capaz de plasmar nunha grabación o que pode ser un directo. Non, porque podes chegar a sonar moi ben, podes sonar moi afinado todo, a voz pode sonar perfecta, pero os que tedes un directo máis cañero, máis loco, como xa estedes a dicir varias veces, non? Que eso se pode haber plasmado nunha grabación é complicado, por eso eu digo, joder, vete aos directos, como que estamos a falar, vai un directo, mira o directo, porque eu hai grupos que non sempre conto esta anécdota, pero eu hai varios, hai un rapeiro que é de Mallorca, Resby, que é como ten grabado, non me mola, que ten un pouco de autotune por aí, ten un pouco, a produción non me flipa. O fun a ver 2 veces en directo por estar en 2 festivales e o tipo leva guitarra española, guitarra eléctrica, leva un baixo, leva unha batería, leva 3 rapazas facendo un coro de gospel que me flipa. E ti escoitas a súa música en directo e escoitas a Spotify e eu en directo se ven aquí en concerto solo, creo que pagaría, non calquera precio, pero pagaría por velo. E depois chego a casa e non son capaz de escoitalo. Sin embargo, directo, flipas. Sí, é que os grupos son de directo. No estudio ao final tes tempo para facelo ben ou para corregir ou para esas cousas, pero ao final no directo pasan cousas que rompeche unha corda, rompeche, hai que solucionar no momento, e aí é onde o pasas ben, non? Onde... É máis actitud, non? Que é o que, a ver, nos discos nunca vas ver a actitud dunha persona que está en riba do escenario, ao fin ao cabo, non? Ese é o que máis chama ao final a xente, non? Ver que pásalo ben e contágeche ese sentimento, non? Tal cual. Mira, por ir poñendo xa, ahora sí o peche a esta conversa, porque, por exemplo, eu creo que xa vos quedes convidados para que cando presentedes algún concerto máis ou algunha cousiña, este a vosa casa para o que queirades, o sea que se queredes repetir, eu estarei máis que encantado de poder vos abrir as miñas portas outra vez. Pero vou facer agora, e antes de que os despidades, lóxicamente, voume poñer serio, porque chega o momento máis importante da conversa, vale? O sea, falamos do disco, falamos de muros, falamos de festivales, así, gilipolleces, tonterías de mierda. Porque agora vos vou a preguntar o test propio da Canle. Estas preguntas que lle pregunto, cuidado a esto, vale? Estas preguntas que lle pregunto a todo o mundo, que son un test de personalidade, vale? É un test de personalidade para saber se sodes psicópatas ou non. Eu creo que son psicópata. Non te adiantes porque pode haber sorpresas. É un test que eu
contratei a varias universidades, contratei a Universidade de Muros, precisamente, contratei a Universidade de Carballo, varios estudios de, mira, eu quero estos temas, quero que me analicedes a xente, fagades aí un estudio e demais, entón eu teño, deron unha tabla con resultados, e eu vou faceros esa pregunta. Lóxicamente, como digo tamén moitas veces, eu non vou a facer con Fai Broncano e preguntarvos polos cartos, polo que falábamos ao principio, porque empezades a tocar e ides en menos 1.000 euros, en menos 2.000, en menos demais. Sí. Eso non pregunto. E as relacións sexuales tampouco vos las pregunto, non porque sexa algo que me mete na vosa intimidade, senón porque igual esa resposta que vos podedes dar me afunden a mí na merda, sabes? Porque a pouco que sexa, igual digo eu, joder, eu pensaba que estaba mal, pero estou peor. Entón, eso non pregunto. Entón, pois pregunto o test este. Co cal, Vale. primeira pregunta. Son así, estamos a media tarde, 6 da tarde ahora mesmo no punto no que estamos grabando isto, pero vamos cara a noite. Hora de cenar. Tedes dúas opcións. Cenar uns cereales con leite, vale? Ou baixar a un bar que está a media hora da vosa casa, onde fan a vosa comida favorita, pero con varios condicionantes. Tedes que ir media hora camiñando baixo a chuvia, coller a comida e ir media hora camiñando cara a vosa casa baixo chuvia. E, ademais, o sitio onde vos fan esa comida favorita ten un pouco de condicións higiénicas cuestionables. É dicir, que igual a vosa comida favorita ten un pouco de alguna cucaracha, alguna cousa polo medio. Que preferides? A ver, si as condicións higiénicas en mellor ainda me daban un pouco máis igual, En pero peores plazas hemos toreado, verdad? Peores cousas a comer en festivales, seguramente. pero ir a chuvia andando media hora e volver tendo un leitiño quente na casa, igual leitiño quente para a cama e mañán xa comeremos, a ver se non chove, vamos a buscar. Sí, opino mismo que Calle, tío. Eu son moi casero últimamente. Ir andando media hora. Vale. Se for o coche ainda bueno, pero... No, andando. No. Vale. Quedo na casa comendo os leitiños. E primeiro cereales ou primeiro leite? Cereales. Sí, bueno. Aí... Cereales, son claro. Sempre fun cereales. Eu non, sempre fun cereales primeiro porque hai que rellenar co leite e despois eso vai subindo, tucu. E que a cuchara vas aplastando para baixo para que non se sobresala. Son moi cuidado, Se o leite é frío, primeiro cereales. Se o leite é quente, dá igual. Nada, sempre cereales. Eso é de psicópata, o meu, sí, xa te dixo eu. Sí, xa vou adiantando que eso de psicópata. Sí. É que xa me estou sentindo un. Pero espérate, porque agora vos vou preguntar a pregunta, a cuestión, o tema, que é no que dá máis porcentaje de psicópata, vale? Atentos a esta pregunta. Xa vos adianto que esta é a clave para que sexa de psicópatas ou non. Primeira parte da pregunta. Quedades a ensayar, quedades os tres, por exemplo, para tomar algo, cenades, e pedes unhas pizzas, non? Quedades no piso de algún de vos, pedes unhas pizzas. Cenades, e despois ides a algún concertiño, ides a algunha sala a ver a algúns colegas, ides por aí e tal, tomades bebidas espirituosas ou non, eso cada un o que queira, pero volvedes de madrugada ou a primeira hora da mañán, porque a veces as noites alónganse un pouquiño. Sobrou pizza da noite anterior. Primeira pregunta. Contemplades, chegades con fama, non? Porque sempre se chega así un puño de fame. Contemplades comer esa pizza do día anterior ao chegar a casa, sí ou non? Sí. Vale. E agora a pregunta importante. Quentades esa pizza ou a comedes fría? Depende do borracho que estea. Bueno, xa non eso, pero depende do frío que faja. Claro, se estás a menos 2 grados, chegas e a pizza está congelada, quentala un pouquiño. Se non, eu a pizza fría gústame. Vale. E no teu caso, onde a quentarías? Dame, depende, claro. Eu agora non bebo, entonces chego un pouco máis espabilado, entonces quento no forno, pero cando bebía iba ao micro. Ou fría, xa che dixo, a mí gustame fría a pizza. Pero o seu micro estaba aí. Estaba, claro, depende do frío que... E ti, Cuber? Eu no micro nunca quentaría unha pizza. Nunca.
Vou dicir máis, conocín a un chileno que facía as pizzas estas de casa de tal, no microondas, e para min era un sacrilegio, porque dixía, pero eso non queda tostado, meu, eso queda Eso, fofo. Eu son de pizza do forno. Home, eu que di callo, se está rollo chungo, frío, pois sí, quentaría, pero se non, se é no verán, como así, tal cual chegue. Hostia, estas respuestas acaba de sorprenderme y acaba de dar un giro os resultados. Acaba de haber aquí un sorpaso, como se di, moi curioso, eh? desbloqueamos outra opción, ¿no? No, Sí. La porque pantalla, desbloqueamos la pantalla o secreta que aí. pensábamos, o que parecía que iba a ser o psicópata, resulta que non é o psicópata. Porque, o sea, de verdade, pizza no microondas. En serio. Nunca, tío, eso na Por puta eso, vida, pero coño, tío. o sea, ¿por qué, coñona? ¿Por qué? Por que, callón? Porque antes chegaba moi borracho, entonces había que No, no. Pero Cayona, porque no forno, mira, eu- no forno xa me ten pasado de deixala no forno, e menos mal que o forno era de tempo, que lle das a roda e vai, sabes? Porque despertei o día seguinte e dixen, hostia, eu onte estaba facendo unha pizza e creo que non comín. E fun ao forno e estaba a pizza queimada, menos mal que se apagou solo. Entonces, esos pero problemas por eso, evítense. como a mí me pasou algo parecido e eu non tiño un forno que se apagase solo, e o meu foi un pouco casi máis dramático, por eso, fría sempre. Microondas non, porque total, sí, Claro, está quente, pero estás comendo chicle. E un sí, chicle non eso o é verdad, tragas, o chicle non o tragas nunca. eso é verdad. No, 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 no. Xa o dixía túa nai, verdad? Todas as nais dixían, non traje o chicle. Tráigalo, chicle. Eso despois queda aí 20 anos en descomposición. Pero mira, callo, eu por moi borracho que chegar a casa, se teño fame, hasta me facía unha fritanga ou unha tortilla, Ah, Tiña no, unha capacidade mental para, de repente, fium, cambiaba o chip e pelar patatas, ovos, bum, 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 sartén. A fritanga é a mellor cura, tío. Chupo alcohol, eso é o mellor do mundo. fritango o día seguinte. Tamén é Son certo. máis de fritanga que de pizza, xa te digo. Pregunta que non ten que ver co test, pero o voso a vosa solución contra a resaca. Uf, Espiridol, tío. Por desgracia. sí, Mira, ou unha solución para non ter resaca beber whisky solo, tío. Beber whisky solo con hielos e fuera, tío. Déixate de meterlle Coca-Cola nin pollas. Bebe whisky solo. E non ter resaca, tío. A mí me funciona é no tempo de que te levantas e que non pasen máis de 2 horas, cervecita para dentro. E despois, Mira... nada máis, o resto do día, fora. Non beber máis, pero eu Bueno. despois, despois si sigues si continúas, xa non das tempo a ter resaca, pero sí que me ten pasado de levantarme, estar así tal, a mellor quedar cun colega, non? E dices, hoxe vou ir de tranquis, que onte foi moita festa, e estar Sí. así medio, joder, me está vindo resaca, e dicir, vou me pedir unha cerveza, me pido a cerveza, e xa Bueno, quedé. mira, eu non teño feito moitas veces, pero as veces que te has feito de tal, unha cerveza, dúas, xa estou perfecto, veña, vamos. Fora deste, última pregunta do test. Xa está moi claro os resultados, xa sabemos que é unha persona moi psicópata, pero bueno, non pasa nada, ten que haber de todos nos grupos, eso é así. Sempre. Pero tortilla de patacas, con cebola, sin cebola, mixta, como preferides? Eu adaptome ao que este comigo comendo. Se a fajo eu para min solo, pois sí, cebola. Si a teño, se non, pois vai sin ela. Non baixo ao súper a por unha cebola se non a teño. Pero si te vou con alguén, adáptome justo de todas as maneiras. Home, eu como a callo, pero mira, para min a tortilla ideal é con cebola e chorizo. Esa é a miña tortilla ideal, sabes? Ovo crudo. É ovo crudiño, sí, Claro, sí. ese era o último que os ia preguntar. Así estilo máis betanzos, máis pasadiña, máis crudiña, non? Ovo crudo. Sí, sí, eu son de ovo crudo tamén. Non que destaparrame, pero sí que este jugosito por dentro. Que non sexa papel de periódico prensado, non jugosita, tío. Pois, vistos os resultados, analizadas as respostas, Cuber, tes aí un 25% de psicopatía, pouquiño Eu sabía que algo tiña, Pero pero que
Pero é que o teu compañeiro, pero é que callo non ten un 55% de psicopatía. Hostia, callo. Pois non aparento, hijo puta, non Eses son aparenta. os peores, os Porque psicópatas que non aparecen... ti non ves que nas noticias sempre din ai, era moi boiño, moi bo veciño, moi bo tal. Pois hai que aparentar ser bo rapaz para que despois... Estes dos que Escoito sempre moito, saludaba, sabes? escoito moito Criminopatía, Clara Tiscar, non sei se conocedes ese podcast, pero se No. non, pois, escoitade... Pero é que pasa se o escoito e empezo a quentar as cousas no microondas, non sei se me compensa. Ui, Non sei se mellor me non, compensa. Non sei se me compensa. Rapaces, mil gracias por ter pasado por aquí. Poderíamos seguir, eu creo que poderíamos seguir un anaquiño máis, pero non vamos a ser moi pesados para a xente e sobre todo porque me gustaría máis adiante. Haxa disco, haxa música nova ou simplemente un día que, oye, como tedes esta tarde? Quedar outra vez e facer outra conversa. Lembrar a xente que na descripción van a estar as vosas redes para que vayan a escoitar a vosa música, para que tamén estén atentos aos vosos concertos, aos sitios onde vos vayan a poder ver, que estén atentos ás miñas redes para poder gañar aí un disquiño e levarse un premio. Repito, mil gracias a vos. Non sei se queredes dicir algunha cousiña antes de pechar. Digos o mismo que dicía ao principio. Podedes insultar, podes dicir tacos, e se queredes mandarme a merda, non o fagades despois. O sea, se dicides vaya mierda de conversa, dicido agora, porque eu vou publicar como me mandades a merda, e igual eso tamén fai que nos fagamos virales, tanto vos como a min, e pode axudar, sabes? O sea, se queres mandarme a mierda, agora. No, moitas gracias a ti por convidarnos a todos os que estén vendo isto, os que non, nada, eres outro pasaxero do coche condución colérica. Eso, é que escoiten a Radio Calleja, que non todo é malo, tamén hai xente aí traballando dentro que fai programas e que apoia a música en gallego. Nada. Cuber. Eu, tío, pois tío, vaita merda, pero eu vou contigo, Dani, porque paseira de puta madre, levamos unhas birras, vámonos, tío, pero Me parece perfecto. de puta madre, tío, xa che dixo, ojalá podamos coincidir en persona, sí. Porque xa che dixo, a justísimo, como en casa, xa che vin algunha conversa de antes, veso todo moi bareto, por dicir unha forma, sabes? Moi informal, encántame, mólame este rollo. É que... Xa te dixo, Fran de Lariño, se estuvera aquí o noso batera, mandaríache saludos. Tamén che mandaría un pouco a merda, mellor, pero bueno, tamén con cariño, como a min. Me parece pero é o máis colérico, sí, faltou máis colérico. Ese, bueno, creo que ti ganarías en psicopatía, creo, igualmente, callo, porque o da piso a microondas eu creo que non fai ninguén eso. Bueno. Eu creo que non, pero... Pois digo unha cousa, hai moita máis xente que pasou por aquí que fai eso do que parece. Hai moitos psicópatas é peor, non? É máis aínda. Hai moitos psicópatas no mundo da música. Pero o sentimento é mutuo e xa propoño a punto dicías de que se conversa de bar, porque vos decía que un pouco conversa de bar, porque ao final eu sempre digo que eu me gusta facer as conversas nas que teñades tempo de falar, nas que podedes explicarvos e contar o que queirades sen ningún tipo de censura, nin cortar o mínimo, nin que podes explicar sen problema, porque como digo, como son o que manda, unha conversa que queda dunha hora e media, pois queda dunha hora e media, pero que teñades tempo de falar e contar de todo. Novamente, a vos gracias, a xente que viu esta conversa, mil gracias tamén. Igual. Quedan moito, sí, porque cando salga, que non, non vou dicir exactamente quen vai vir despois, porque igual algún pasa antes, pero quedan unhas cuantas conversas no horizonte antes de que acabe esta cuarta tempada moi guapa, así que xente, está atentos tamén ás miñas redes, porque tamén aí vos informo de festivales e de concertiños e de cousas, e de xente que mola moito como as condicións colérica. Xente, mil gracias. Chao, chao. Igualmente, Dani, cuídate, que vai todo ben.